atravesou mastigando 3 ameixas. Pero aínda tiña fame. Os ovos atravesou mastigando 3 ameixas. O venres atravesou masticando 5 laranjas. Pero aínda tiña fame. O sábado atravesou mastigando unha lonxa de queijo, un pepinillo, unha nata de sandía, Pero la puedo abrir. un salchichón, un xado e unha nata de sandía. Xa era domingo outra vez e atravesou mastigando unha nata de folla vereda. E xa se sentía moito mellor. Xa non tiña máis fome, ahora era grande e agora. Vivo a casa serio de un caso e quedou ali fechado durante máis de 2 semanas. No sé. Quiero cogerla. Esa vez